A historia que imos contar acontece en Viena. De xeito enigmático, o duque Vicencio auséntase da cidade delegando todo o seu poder en Ángelo. Invocando antigas leis, Ángelo pecha prostíbulos, detén proxenetas e mesmo condena a morte a Claudio. O seu crime, deitarse coa súa prometida. E aquí entra a novicia Isabela, irmá de Claudio, que sabendo a nova corre a suplicar clemencia ao cruel xuiz. Este, conmovido pola súa pureza e tras tormentosas reflexións morais, acaba cedendo as súas peticións a cambio de sexo. Ata aquí, todo ben. Ou polo menos, claro. Porque logo saberemos que un intrigante frade cun misterioso parecido co duque percorre as rúas de Viena conspirando. E tamén coñeceremos a Bela Mariana que cambiará o curso desta historia. E a toda unha serie de personaxes que habitan na mente doente de Sir William Shakespeare. E todo isto a ritmo de samba. Vos se inventa a lei.